A portavoz do BNG reclama máis investimento por parte da Xunta en vivenda pública ante a gran subida do alugueiro e o problema que hai de vivenda na comunidade. Un dos problemas que máis preocupa aos galegos en grande medida a mocidade é o difícil acceso á vivenda. A portavoz do BNG, Ana Pontón, demanda mudar as políticas neste eido para que todas as persoas poidan ter unha vivenda digna. Hoxe, o acceso á vivenda é un dos problemas máis importantes que teñen os galegos e as galegas, e non chegamos aquí por casualidade, chegamos aquí porque o goberno do Partido Popular durante 16 anos dinamitou a política social de vivenda, casi paralizando a política de vivenda pública e estivo de brazos cruzados mentre os alugueres subían e, desde logo, non se tomou ningunha medida. Desde o BNG creemos que o Goberno da Xunta debe abandonar a propaganda e pasar os feitos nesta materia. E parécenos moi grave que hoxe o Goberno da Xunta aínda non dixera que sí a proposta que saiu na última conferencia de presidentes que supón triplicar o investimento en vivenda pública. E recordou que o goberno galego deixou sen executar no 2024 127 millóns de euros en materia de vivenda. O que ten que facer é primeiro, decir con claridade que se van a incrementar os recursos para construir máis vivenda pública, que non vamos a deixar a pasar a oportunidade de poder ter máis recursos para dedicarlo ás políticas de vivenda e, desde logo, tamén ser máis eficaces na xestión dos recursos que temos no noso propio país, porque o que é evidente é que cando o goberno anuncia recursos que logo non executa, o que está instalado na política da propaganda. Ante iso, o BNG reclama ao presidente da Xunta, Alfonso Rueda, que pense nos galegos. Que deixe de seguir o guión que lle mandan desde a Rúa de Génova e que exerza como presidente de Galiza. Que diga con claridade que a Xunta vai incrementar os recursos e que non imos deixar pasar a ocasión de poder obter máis fondos do Estado para poder construir vivenda pública e atender a un problema que efectivamente hoxe preocupa a miles de cidadáns e con razón, porque a situación que hai na vivenda pois é realmente moi preocupante en Galiza. Segundo recollen os datos, o alugueiro en Galicia custa un 85% máis que hai 10 anos.